A actividade regresou esta mañá aos areais noieses despois do peche habitual tras o Nadal. Nesta primeira xornada os mariscadores apenas tiveron problema para recoller os topes marcados polo pósito, de 15 kilos de berberecho e 5 de ameixa para os de a flote, e 10 de berberecho e 5 de ameixa para os de a pé. No, esta hora pállese ben. Sí. O tamaño é bo, Sí. Bueno, moi frío. Hoxe xa nos costou un pouquinho de traballo, O berberecho bastante bo, pero a ameixa nos hoxe non caímos ben. O tamaño é un marisco moi bo. Moi bo. Pero había moitísimo marisco. Cando salimos a Eura non hai tanta japonesa. Bueno, máis ou menos os cocos que deixaron colléronse. Son pequenos. E o tamaño, como era pocos kilos, púdose escoller ben. Bueno, saleu bastante ben. Nos fomos a un sitio solo, entonces non sabes como está, pero o marisco que daba sí que ten que haber. Hoxe custou nos traballo coller a japonesa. O tamaño do marisco, que tal? Bueno, tamaño bastante ben, pero colle la japónica hoxe a base de traballar. A espera dos resultados da subasta, que se celebrará como é habitual pola tarde, os mariscadores confiaban en acadar un bo prezo, aínda que saben que estas alturas do ano, despois das festas do Nadal, o produto cotiza a baixa. Este é o principal, sí. A ver... Nos confiamos, ao traer pouca cantidad, esperemos que suban os precios, a ver... Tiña que ir un pouquinho alto, pero a ver como sale. Para ser o primeiro día. Sí, ao partir das Navidades sempre dá un baixón grande, non sabemos. Hai que esperar a ver hoxe como queda. O pósito noiés acordou pechar tamén unha zona pequena que estivo balizada no día de hoxe, na que había moita ameixa babosa de pequeno tamaño, de cara a próximas campañas.